O Executivo da Pobra ten entre as súas prioridades a limpeza e mantemento dos leitos fluviais para evitar crecidas e desbordamentos como os do pasado inverno. Nos últimos días, o Concello acometeu a retirada de sedimentos no río Lérez, á altura da aldea da Raña. Os traballos consistiron na eliminación de area, terra e vexetación acumulada nunha das marxes do río, que dificultaban o fluxo natural da auga. Había unha parte do río, en concreto ali no lugar de Río Lérez, non? Conocida, a zona esta que é conocida popularmente como Aldea da Raña, pois empezou, bueno, se acumulou ali terra e sedimentos durante un período bastante longo que se levan sin retirar. A verdade é que, bueno, os veciños de ali xa pedían a retirada desde fai tempo deso, pedimos os permisos pertinentes a Aguas de Galicia e, bueno, procedemos a retirada precisamente a semana pasada. Bueno, eu penso que esa zona ahora quedou bastante ben, aproveitamos tamén para limpar o que é o lavadoiro, que tamén estaban, bueno, pois bastante descoidado, agora quedou tamén esa zona limpa. Tras esta intervención, o Concello ten intención de actuar en máis treitos deste e doutros ríos que atravesan o termo municipal. Con este fin, xa solicitou a autorización de Augas de Galicia para traballar na zona da desembocadura do río Lérez, que precisaría dunha actuación máis ampla. Esta é unha actuación pequeniña, pero se vai a enmarcar dentro de outras actuacións que queremos acometer, en concreto neste mismo río, no Lérez, pois queremos agora pedir tamén uns permisos a Aguas de Galicia para intervir no que é no cauce inferior, na zona da desembocadura, porque aí sí se plantexan problemas bastante graves. Está moi abandonada esa zona desde fai tempo, entonces queremos sacar todo o que son cañas que naceron durante moito tempo, terra tamén que se estuvo acumulando en zonas moi amplias, para que o río poda desembocar pois de forma sin ter os problemas que ten agora e os atrancos que ten agora.